Benvidos a este espazo da Fundación TIC realizado coa participación de alunos da Escola de Imaixesón. A sanidade pública será hoxe o noso tema de portada ao resto dos contidos. Resumímolos en titulares. Comezamos. A nova reforma da administración local será analizada no quinto encontro de cooperación cos concellos que se celebra o día de na deputación. Descubriremos por que Lugo figura entre os 100 destinos do mundo recomendados para viaxar este ano, unha elección dos usuarios do portal de viaxes máis popular. 157 productores e hostaleiros da zona centro da provincia recibían este xoves as marcas de calidad de Lugo 2 e Lugo Sabe tras superar rigorosas auditorías. Compartiremos unha clase de novas tecnoloxías cunha invidente que está a participar nos cursos do INLUGO na recta final do programa coñeceremos a ruta que homenaxará a Díaz Castro na súa terra natal e a nova exposición do centrad con exhibicións en vivo sobre o oficio tradicional dos Tezeláns. Asociacións como SOS Sanidade Pública ou Iniciativa pola Gratuidade da Sanidade, ademais de centos de usuarios, continúan manifestándose para que a Xunta recapacite e non aplique a medida do copago farmacéutico coma en outras comunidades. Este mes de xaneiro tiña que estar xa operativo, pero un problema informático non o permitiu. Colema, o copago mata, o vestíbulo de ULA foi unha vez máis o escenario dunha protesta contra o copago farmacéutico nos hospitais. A maioría das comunidades autónomas españolas decidiron non implantar esta medida. Non así Galicia, que tiña previsto empezar a cobralo neste mes de xaneiro. Parece nos prejudicial para os doentes, eh, para nos mesmos que somos traballadores e traballadoras dos ergas, pero tamén usuarios e usuarias pensamos que é unha das causas fundamentales de que os tratamentos non se cheguen a seguir e, polo tanto, eh, se incrementa o sufrimento da poboación, pode haber incluso problemas de saúde pública en enfermedades que deberían ter tratamento e que non o teñen porque os doentes non poidan pagalo, co cal manifestamos unha vez máis a nosa máis absoluta protesta. Os medicamentos das farmacias dos hospitais non son os dos pacientes ingresados. Trátase de 43 fármacos en máis de 150 presentacións destinados a pacientes graves non hospitalizados entre os que están enfermos de cáncer ou crónicos con tratamentos moi custosos. Está morrendo xente por culpa dos recortes, xente jubilaos como eu que son unha jubilada que non pagaba e agora teño que pagar os medicamentos que compro, o xa que necesito, Cunha pensión moi pequena e, como a min, así, moitos de xente que non hai dereito. Isto que nos están atacando por todas partes que non, que, que non pode ser. De fai moitos anos estamos loitando para conseguir uns dereitos que ahora nos están sacando todos, tanto para os traballadores, como para pa a sanidad, como para a educación, como para todo. O sea, que estamos quedando peor que cando estábamos na ditadura. Agora a xente parece que, que non se moviliza, que, que bueno, a ver se si nos dan 400 euros e, e, e tiramos para diante. Desde SOS Sanidade Pública aseguran que a medida non suporá aforro ningún debido aos gastos administrativos, os que haberá que facer fronte para asegurar os cobros. E a medicación, como toda a sanidade, non no pode ir incluída en as cotizaciones. A medicación e eh, a sanidade en general va incluída desde a Lei General de Sanidade nos impuestos. É a dizer, cada vez que compras un bolígrafo, paga sanidade. Eu soy o médico da unidade de tuberculosis deste hospital que, además, precisamente, tenemos moito problema con eh, que tenemos un programa específico, porque a tuberculosis é unha patología que incide nas clases bajas en las que tenemos, moitas veces, que eh, subvencionar completamente a medicación. Esa, concretamente, é unha das cuestións máis formuladas nos últimos tempos. Como fará fronte a estes gastos a xente enferma con menos recursos? Pero hay otros problemas que afectan a la sanidad. O sea, una inmoralidad y una vergüenza que se estén derivando a centros privados, con, eliminando puestos de trabajo aquí. La calidad que tiene en la pública no la va a tener nunca, jamás un privado, sino que se lo digan a las señoras, a los señores políticos que tienen accidentes en Madrid, que están externalizando. las cosas y luego cuando tienen problemas personales de salud se van a los centros públicos. E yo non quero esa sanidade, ni para mí ni para mi país. Que teñan aquí camas baleiras, como hai moitísimas, estén desviando pos privados, non ten senso ningún. Eu supoño que todo será intereses, porque teñen concertos con privados que cubren un mínimo de gasto de gasto anual que fagan ou non fagan traslados. Teñen que pagar, entón desvían. Desvían para cumprir os acordos que teñen. As plataformas contra o copago farmacéutico, só so sanidade pública e iniciativa pola gratuidade da sanidade continuarán convocando concentracións para loitar contra unha medida que cualifican de insensible. O Pazo de San Marcos acollerá por quinto ano consecutivo o Encontro Provincial de Cooperación cos Concellos. Será o 10 de febreiro e contará coa participación de expertos da xestión local. Baixo o título a reforma das bases do réxime local español, no encontro analizarase o novo modelo de administración local dende a perspectiva das competencias e conta coa colaboración da Fundación Democracia e Goberno Local. O encontro é unha oportunidade única e moi necesaria para os concellos tamén para debater o futuro das deputacións e pequenos concellos tras a reforma eh, do réxime local local, das bases de régimen local, que redefine as competencias propias, impropias, delegadas, etc., que teñen cada un dos concellos segundo as súas dimensións e tamén o papel que as diputacións provinciais xogarán Para abordar estes asuntos, haberá unha mesa redonda, unha lección magistral e dous relatorios nos que participarán expertos da talla do profesor de Dereito Administrativo da Rei Juan Carlos de Madrid, Fernando García Rubio, ou o exministro e catedrático de Dereito Administrativo, Tomás de la Cuadra Salcedo, que impartirá unha elección magistral. Este ano, moi concretamente buscamos eh, un perfil moi técnico para poder explicar todas esas peculiaridades normativas novas que se introducen tras esta reforma. As inscripcións xa están abertas na página web da Deputación. Sorpresa, quizáis certa incredulidade, pero sobre todo satisfacción foron as reaccións que provocou el Hugo Premio Destino recomendado 2014 por Tribago. Os usuarios da web elexirono o terceiro de España e o 65 do mundo no ranking internacional de 100 destinos os que viaxar este ano. O galardón foi entregado ao alcalde en Fitur e se lembran, xa no 2013, TripAdvisor elexir a Praia das Catedrais a mellor do país e a sexta do mundo, o que ven a demostrar que os internautas saben elixir con bo criterio. Porque son moitos os lugares que visitar. La Muralla. La Catedral. Las Termas Romanas. Por exemplo, a Castro Mitreo. El, el Museo. En moitas e boas as razóns. Sobre todo que é un sitio moi barato para comer e moi bueno. E a especialidade da gente tamén, que a gente é bastante amable aquí. É eh, moi agradable e servicial. Sí, sí, é un buen sitio para venir. <laughs> <laughs> y la comida está muy rica. Eso sí que es verdad, la gastronomía es muy buena. Lugo é destino turístico recomendado no 2014. Creo que é un lugar emblemático dentro do que é a Península Ibérica e casi o o vello Imperio Romano, entón creo que si sí ten potencial de sobra. A cidade bimilenaria fundada por Paulo Fabio Máximo é a terceira de España na clasificación mundial dos lugares recomendados polo portal de viaxes Tribago cifras oficiais, xa nos decían que o turismo no ano 2013, entre xaneiro e novembro, aumentou un 38,8%, donde máis aumentou no conxunto das cidades de Galicia, aumentando tamén o turismo nacional e as perroctacións. O lugo histórico, monumental e gastronómico, para comer lugo, <laughs> engade unha interesante oferta hostaleira. Los internautas valoraron la relación calidad-precio de los establecimientos de hostelería en general. Les gusta mucho la oferta que tiene Lugo en concreto de, a nivel cultural, de museos, que sea una ciudad, como les gusta llamar ahora, una slow city, que tenga eh, una zona peatonal, que esté todo bien indicado, con itinerarios. Y bueno, pues es de agradecer que el consumidor... nos devuelva los esfuerzos realizados ya no solo a la hostelería, a todos los vecinos de Lugo. Temos unha cidade con encanto e atractivos da bondo para gozar sen ter que ir máis lonxe. Produtos autóctonos e establecementos turísticos que se preocupan de ofrecer servizos de calidade son os merecedores das marcas Lugo Sabe Lugo 2 que promove a deputación no marco do programa medioambiental do mesmo nome Lugo 2 financiado nun 80% pola Unión Europea. Esta semana recibían os títulos 69 produtores e 88 establecementos turísticos da zona centro da provincia. Para obter as marcas, as empresas sometense a auditorías que avala a ENOR, entidade líder neste tipo de certificacións a nivel internacional. Sí. Aquela é a parcela de Freixedo polo que andan agora os porcos, e son 21 hectáreas. Véns os refuxos, os comedeiros, as placas solares para subir a agua e os camiños que bordean. Carballos e Castiñeiros cobren os montes do Incio, nos que se cría ceibo ou porco celta. Este é o porco celta que recuperamos. O aproveitamento dos recursos naturais da zona levou os veciños de Gó a crear unha cooperativa para a explotación en extensivo da especie autóctona. Temos dúas fincas. Temos unha finca que son 19 áreas e outra que son 21 son están feita de moitas parcelas porque como somos moitos propietarios, somos 16 socios, pois son as parcelas de todos, pero cerramos o perímetro. A idea de elaborar embutidos e outros derivados xurdiu de seguido, son produtos autóctonos que comercializarán co distintivo Lugo Sabe. Como a Carlos, 157 productores e hostaleiros do centro da provincia recibían os diplomas que avalan a calidade dos seus negocios. Bealia é unha comercializadora de carne de cordero e cabrito, producido dun xeito especial, creado en extensivo, cos animais sempre fora, día e noite, e cos cabritos e cordeiros alimentase do leite das nais, de erba e de cereais. Son títulos que recoñecen o fomento dos recursos naturais e dos produtos de aquí. Súmase a unha iniciativa importante en toda a provincia que o que pretende é aglutinar eh, a riqueza económica, medioambiental e de servicios que pode ofrecer esta, esta provincia, o facemos o amparo de, de, do traballo tamén dunha entidade certificadora como é a Enor, dun prestixo absolutamente eh, fora de toda dúbida, e o facemos xa con parámetros eh, europeos eh, de, de economía global. Temos expectativas de que, de que sirva a, para xuntar produtos locales e que de cara ao mercado, o resto do mercado galego e no mercado nacional pois podamos sair cunha, cunha marca conxunta. Apostamos por el medio ambiente e que estamos incluyendo en eh, nuestros menús eh, en lo que é, eh, por exemplo, los, los quesos del Valle de Ulloa, que son moi conocidos e moi ricos e y bueno, ahí vamos. A entrega dos diplomas tivo lugar no parador de Vilalba, un dos establecementos que obtivo os dous distintivos. Es un reconocimiento que nos hacen eh, ya no solo de lo que es el edificio como hotel, sino con, con la restauración, eh, pues es un reconocimiento que es muy bien ha venido y que nos ayuda a seguir potenciando un poco, ya no solo como establecimiento como marca, sino también de alguna manera impulsando el producto. Todos confían no impulso que as marcas de calidade poden dar a súas empresas. E hoxe en día, calquera que o desexe pode aprender os segredos de informática asistindo os obradoiros ou cursos adecuados, ainda que sexas cego como a nosa protagonista de hoxe. Chamase Pilar e asistiu os cursos de novas tecnologías que organiza a Fundación TIC a través do INLUGO. Pilar Yáñez sofre unha cegueira total provocada por unha enfermidade degenerativa. Tivo que volver a aprender moitas das cousas que xa sabía. Outras as afronta de novo e sen ningún tipo de medo, como non podería ser doutro outro xeito. Nesta ocasión, a informática nun dos cursos que imparte a Fundación TIC a través do INLUGO. Quero aprender informática porque é o único recurso que teño para ceder tanto a información como por si quero mandar correos, como si quero ler a prensa, como si quero escribir un documento, como se si quero ler un texto, para todo. Eu non teño outra forma de facelo. Se poden facer moitísimas cousas, moito máis do que, do que a xente pensa. Pero, bueno, sempre unha das cousas que temos que contar tamén é coa colaboración da xente, iso está claro. Que a xente que as persoas que están pois pues, ponen tamén os seus medios e a súa e a súa parte, claro. Pilar apuntase a todos os cursos e obradoiros que pode. Non quere quedar na casa e pensa que sempre se aprende de todo por moi maior que vai un. Coa informática vai ao mesmo ritmo que os demais. O único distinto é como o fai. Tiene por que haber problemas. O único, único problema é como se manejan ellos e que necesitan, ao mellor, algún tipo, en este caso, por exemplo, para o ordenador, un programa especial que ha habido que instalarles, pero unha vez que está instalado, é es un alumno máis. Y... Hai un lector de pantalla que é un programa que tens que hm mm, ter na, no ordenador. Entonces ti mm, a, a, facemos todo, o sea, é todo igual que os demais, só que os demais o fan con ratón e nós o temos que facer a través de combinación de teclas. Eu non podo manexar o ratón porque non sei onde están os íconos. E aquí isto demostra que a xente de cega tamén pode manexar as novas tecnologías. Ademais dos cursos presenciais que habitualmente imparte a Fundación TIC a través do Ilugo tamén están a elaborar un portal web cos máximos estándares de accesibilidade. Aseguran que a opinión de xente como a Pilar é de moita xuda para conseguir este objetivo e adaptálo ás necesidades reais deste colectivo. 250 participantes nos cursos de gandería ecolóxica do programa Forma Ten Verde recibiron esta semana os diplomas acreditativos. Forman parte 2.400 lucenses que recibiron formación gratuita e asesoramento para crear e diversificar ou reconverter empresas vinculadas á producción ecolóxica. No caso da gandería, xa son nove as empresas creadas o abeiro deste plan, Ademais, dentro das liñas de emprego da deputación, o pleno aprobou este martes aceptar 600.000 euros máis que lle concedeu o Fondo Social Europeo procedentes do reparto de remanente. Incorpóranse o pacto provincial polo emprego 2. O presidente da deputación entrevistouse este mércores co relator especial de Naciones Unidas para a promoción da verdade, a xustiza e a reparación Pablo de Greve. Gómez Besteiro transmitiu a súa preocupación pola falta de aplicación da Lei de Memoria Histórica e solicitoulle que a ONU exixe ao Goberno Central responsabilidades para asumir a localización dos desaparecidos no franquismo co objetivo de restituir as víctimas e as súas familias. A Ribeira Sacra foi o lugar elixido por un grupo de xóvenes talentos no mundo empresarial e das finanzas, chamado Pangea, para preparar un curso que se celebrará en Madrid no mes de setembro. Mozos de Kuwait, Egipto, Singapur ou Bolivia, entre outros países, aloxaránse esta fin de semana nunha casa rural de Sober. Está previsto que percorran os viñedos de Amandi no tren turístico, que visiten varios miradores que dan o xil así como algunha adega da zona. Técnicos da Dirección Xeral de Tráfico impartirán dúas charlas para a prevención de atropelos en persoas maiores, un dos colectivos máis afectados en Galicia por este tipo de accidentes. A primeira delas será o vindeiro xoves ás 12 na Biblioteca Municipal de Xermade e a segunda o venres tamén ás 12 na Casa da Cultura de Meira. Incidirase entre outros aspectos na importancia de que cando camiñen pola estrada leven algún elemento reflectante o director, productor e realizador Juan Galiñares impartiu unha masterclass sobre Storyboard na Escola de Imaxe Son. A charla, dirixida a alumnos, docentes e técnicos da TIC, forma parte do convenio que a Fundación ten asinado coa Asociación CREA. Na súa intervención destacou a importancia de contar cun guión gráfico antes de acometer calquer traballo audiovisual. Galiñares, que traballa en ficción, animación e tamén publicidade, realizou a montaxe de El sueño de una noche de San Juan, que recibiu un premio Goya a mellor película de animación. 11 de setembro de 2001 é unha data trágica lembrada por todo o mundo. Para o noso protagonista de hoxe, Santi López, moito máis. Ese día sufriu un terrible accidente de moto que lle cambiou a vida. Tiña 29 anos e o seu corazón deixou de funcionar. Un trasplante devolveu ya vida e créanme que aproveita de veras. Este home que fai cabriolas non é outro que Santi López, trasplantado de corazón fai xa 12 anos logo de sufrir un brutal accidente de moto. O tema está en que eu estaba morto. Eu era unha persona que tiña unhas horas de vida. Eh, e agora fai 12 anos que estou trasplantado e eh, puiden conocer as miñas fillas, e las puidenme conocer a min, que é o millor tamén é importante. Eh, e, puiden retomar unha vida que tiña perdida. Os seus proxectos e ilusións parecían cambiar, pero Santi decidiu, logo dun tempo adaptándose á nova situación, non deixarse levar. O máximo que cambia é a maneira de ver as cousas, de, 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 apreciar a vida e, e, e volverte a plantear que tens que volver a, a empezar de novo. No seu caso, cunha familia recén estreada. E tens moito medo porque descoñeces, eh, descoñeces o, o que é un trasplante. Eh, naide che conta, contanche moitas cousas, pero naide che conta realmente o que pasa día a día, o que pasa o primeiro mes, o que pasa dali día tres meses, o que pasa dali día seis. Eh, tens que ir pouco a pouco descubrindo tú. Stanti centrou a súa vida a partir do trasplante no deporte. Nun principio, camiñar despacio, e pouco a pouco, comezou coa bici. En tres meses, eh, despois do trasplante, eu xa lia subido todos os montes que era de Viveiro eh, E a partir de aí pues, eu empecé a adaptar. As motos viñaron máis tarde porque eu eh, o primeiro ano botei renegando delas. Eh, non quería saber nada de motos porque entendía que foran as que me, as que me fixaron chegar a esta situación. Ata que un amigo deixoulle unha por casualidade está, e notou que necesitaba montar de novo en moto. Notei que cando estaba na moto era eh, o único momento que eu realmente me olvidaba que estaba trasplantado. Eu eh, víame pois, eh, como se non houbera pasado nada e non pensaba neso. Eu pensaba pois, eh, en, en disfrutar e pasalo ben por aí. Eh, e desde ese momento, eh, todos estes anos, pois, pasou eso. Eu cando estou nunha moto, pois, realmente cando noto que non, non estou pensando neso, senón sempre estiven algo á cabeza. A partir aí o campeonato galego de enduro, a carreira de enduro extremo en Lagares, Portugal, a cuestión é sentirse vivo. Despois do trasplante, volva a haber vida. E non só que caixa unha vida, dice que pode haber unha vida tan boa como a de antes. Santi e o seu entorno teñen moi presente a necesidade da doazón de órganos. Grazas a unha persoa que doou o seu corazón, agora mira o futuro con optimismo e ilusión. Unha ruta de sendeirismo homenaxeará en Guitiriz a Díaz Castro o ano no que se lladica as letras galegas. O itinerario de preto de 6 kilómetros partirá da localidade natal do poeta Chairego e contará durante o percorrido con poemas relevantes da súa obra como Penélope. É unha das iniciativas deseñadas pola Deputación este 2014 para reivindicar a figura do poeta e dinamizar a economía no rural. O organismo provincial investirá 12.000 euros nos traballos de acondicionamento e sinalización necesarios para cadar o recoñecemento oficial da ruta. Desde aquí, a casa natal de Díaz Castro, situada na parroquia guitiricense dos Vilares, partirá a ruta da pedra. Partimos dun lugar que vedes que hai pedra por todas partes, hai unha pena moi bonita aí atrás, e vamos a pasar por zonas onde hai pedras con características especiales e, ademais, pedras históricas como onde está o petrogripo da Gordas Calzadas. Recuperaránse e sinalizaránse seis kilómetros de bellos camiños ata a parroquia de Buriz por lugares como a este que serviron de inspiración o poeta para escribir Nimbos, a súa única obra pero moi influinte para a cultura galega. É unha ruta que Díaz Castro facía por corredoiras cando ibas colo Buriz. Nela deixarase tamén a pegada de artesás da zona. Para non se é moi importante que se dé a conocer e que a nosa obra vea un pouco ligada a esta, a esta ruta. Contarvos que a casa agora está asociación... A deputada provincial de Deseño e Artesanía explicou ás asociacións e veciños esta homenaxe ao poeta Chairego no ano que se lle dedica ás letras galegas e que conseguirá unir históricamente as dúas parroquias como el desexaría. Con meu avó, con meus pais, incluso si tañen coñecemento da súa vida, da súa obra, e sobre todo como era ele. Ao final era unha persoa que intentaba unir e ao final estamos conseguindo. Unha iniciativa que vai máis a lodo cultural. É unha zona eminentemente agrícola e gandeira, co cal todas as parcelas que hasta ahora non tiñan valor por non ter acceso vía camiño, e ahora si van a ter. Co cal, bueno, a gran de maioría dos veciños ten parcelas nesa zona, a economía que basease neso fundamentalmente, co cal, bueno, é, é importante tanto culturalmente como económicamente. O organismo provincial investirá 12.000 euros no acondicionamento da ruta para facela oficial. O que se pretende é que sea unha ruta homologada, porque se non é homologada, quedaría aí feita, quedarían os camiños, pero abandonaríase e non tería fácil promoción. Os traballos iniciaránse en canto se obteña a autorización do Concello de Guitiriz, polo que prevese que para o verán a ruta este perfectamente aberta ao visitante. E se desexan coñecer como se tecía antigamente nas casas, artesáns do Centro de Artesanía de Seño ofrecenche todos os mércores esta oportunidade. O Centro Provincial organiza ata o vindeiro 3 de marzo demostracións en vivo deste oficio tradicional dentro da Mostra de Artecidos e Teceláns, repartida entre a Capela de Santa María e a propia Sala de Exposicións do Centrat, A mostra recolle un total de 51 pezas entre teares e instrumentos propios do oficio e varios tecidos realizados baixo esta técnica. Pezas resultado dun longo proceso de fabricación tradicional que agora o visitante poderá ver en vivo grazas a recreacións que ofrecerán esta mostra de Celans da provincia. Será os mércores a partir das seis da tarde no central. Unha oportunidade única para que os máis novos puedan presenciar como se facían antigamente estas Pezas textiles nas casas. A entrada é libre e gratuita. Coas imaxes desta mostra quedan. Boa fin de semana e grazas por seguirnos. Adeus.